Dende hai 7 anos, o CIP Carlos Oroza celebra o campeonato de sumillería Suso Domínguez, un torneo en homenaxe ao antigo profesor do instituto. Na competición primas os alumnos de diferentes centros de Portugal e España polas súas habilidades e coñecementos na especialidade de servizos de restaurante-bar. Esta edición estivo dedicada aos viños espumosos e a importancia da muller nos servizos de sala e cociña. Esta sétima edición está dedicada aos viños espumosos tanto das Rías Baixas como de Portugal, da zona do Douro, e ás mulleres. Quixemos facer este ano unha edición especial tamén para elas, porque son cada vez máis as mulleres que están empurrando no servicio de sala e tamén na cociña, e queremos darlle visibilidade como esas burbullas dos espumosos que suben hacia a superficie. Nesta edición participaron 15 alumnos, dos cales 5 pasaron á final de hoxe. Na última proba, as finalistas tiñan que mostrar a súa destreza para abrir unha botella de viño coa técnica tradicional do sable. E hoxe van a facer unha proba final, que é a apertura ante un xurado de un viño espumoso mediante sable. É un servicio tradicional, moi vistoso, moi espectacular, que se facía hai moitos anos e que se perdeu. E que se queremos recuperar de novo, que é a apertura de un viño espumoso con un sable. Para escoller a gañadora, os xuíces valoraron diferentes aspectos técnicos. Os xuíces valoran desde a destreza técnica, de como eles abren esa botella de espumoso, o seu estilo, a forma de comunicar e como maridan, con que platos maridan estes viños espumosos. Dende o centro destacan a importancia deste campeonato. Bueno, para o Instituto é darlle a oportunidade a uns alumnos que se vexa reflexado o seu traballo, a súa labor, e para nós é un dos eventos máis importantes do ano. Entre as 5 finalistas, a gañadora foi Fátima Coello do CIF Paseo das Pontes.